As xogueterías afrontan as últimas semanas para comprar regalos pro Nadal. Son moitas as familias que acoden a última hora aos establecementos na busca dos mellores agasallos. Se hai algo que acompaña o espírito navideño son os regalos. Noiteboa, Nadal e Reis son os días onde se reparten os agasallos e en moitas xogueterías xa esgotaron stock de algúns produtos para os cativos. Este ano a demanda é alta en canto a xoguetes. Dende algúns comercios afirman que neste Nadal volven os de antes, os que estiveron de moda anos atrás. Con todo, existe gran variedade no referido á idade de quen o pida. Este ano para o Día de Reyes se están pedindo moito xoguetes da Casa de Gabi, xoguetes de Stitch, hai unha taquilla secreta tamén que xa está agotada, as muñequiñas de Nancy, pistolas de Nerf, moito xogo de construcción tamén, están pedindo os nenos este ano. Está volvendo moito o xoguete de antes. Hai as muñecas das Monster High, que este ano tamén volven a estar outra vez moi demandadas. Sí, vai un pouquiño en tema das edades, hai bastante donde escoller, sí. Para os nenos estáse vendendo moito de construcción, o que é coche teledirigido, pistas de coches, parkings, robots. Respecto ao tempo das compras, en Juguetos afirman que os cativos están tardando máis que outros anos en enviar as cartas a Papá Noel. Aínda así, esperan que este retraso nas vendas non inflúa na campaña de Nadal. Este ano parece que están mandando as cartas un pouquiño máis tarde. Sí, estálle costando un pouco, parece que sí. Sí, a ver, as ventas este ano estánse retrasando máis que outros anos. De feito, outros anos no mes de novembro xa tiñamos os xoguetes bastante máis agotados que este ano. Ou máis encargas ou con máis antelación, máis ben que máis encargas. A principal causa disto, sinala Teresa Millares, é a situación económica das familias. A suba de prezos propiciou que se retrasaran as compras. Indica que neste 2024 non se aproveitou tanto o Black Friday como outros anos, un factor que aumentaba os beneficios doutras campañas. Este ano eu creo que vai máis no tema económico, que a xente lle está costando un pouquiño máis. Entón, igual se esperan a promocións, a ter vales desconto. A ver, houbo xente que si o aproveitou, pero este ano notouse menos que outros anos. Non foi tanta a afluencia da xente cando tuvemos as promocións do Black Friday. O certo é que agora os compradores están a menos de 2 semanas para rematar as compras de Nadal e os regalos agardan por eles en establecementos como este.